Os peregrinos que se acheguen a Santiago nesta Semana Santa e nos meses de verán contarán ca axuda de centos de voluntarios que estarán presentes en todas as rutas xacobeas. A conselleira de Traballo, Beatriz Mato, o director xeral de Xuventude e Voluntariado, Ovidio Rodeiro, e o xerente do Xacobeo, Ignacio Santos, asinaron hoxe cada seu convenio de colaboración con 18 concellos polos que pasan os camiños e onde traballarán eses voluntarios. Cada municipio poderá percibir ata 8.000 euros para financiar a coordinación e mantemento destes grupos. O seu labor primordial será o de informar e orientar os peregrinos. As tarefas destes voluntarios serán basicamente informativas, culturais e de enlace dos peregrinos con outros organismos e persoas. Todos eles contarán con formación axeitada para desenvolver o seu traballo e para axudar a que todos os que visiten Galicia poidan gozar da experiencia irrepetible que supón o camiño. O programa de voluntariado xacobeo conta con varias modalidades. A primeira delas consiste en ofrecer información en puntos fixos, en albergues ou oficinas de información xuvenil. Pero os voluntarios tamén acompañarán os peregrinos en diferentes tramos do camiño. É a de información móvil a pé do camiño. Distribuiránse os voluntarios en parellas e patrullarán as distintas etapas dos diferentes camiños, etapas que xa están distribuídas e que ofrecerán información no camiño aos viaxeiros a aqueles que o soliciten. Outra modalidade, en terceiro lugar, é a que denominamos voluntariado de acompañamento, pensando para axudar na coordinación e na guía dos grupos que xa están organizados e que así o precisen e así o soliciten. E os nosos maiores tamén terán o seu protagonismo neste programa a través do voluntariado da sabedoría. Os requisitos para participar no proxecto son ser maior de idade e coñecer ben a zona na que se vai traballar. Os concellos deberán nomear un coordinador que terá que informar sobre o programa, captar e coordinar os voluntarios e servir de enlace con Protección Civil. A Consellería de Traballo será encargada da coordinación global do programa.